Ante notario e a pé de rúa, o líder do Partido Popular de Pontevedra asinou esta mañá o que é o seu primeiro compromiso electoral, a reapertura ao tráfico da Avenida Raíña Vitoria. Para dar fe de un contrato que firmo con todos los pontevedreses, un contrato que no es otro que la firma ante notario de que si los pontevedreses dentro de un año me otorgan su confianza al Partido Popular y a mí, pues que mi compromiso de reabrir esta calle, que es la de Reina Victoria. Mantendo o seu discurso, Rafa Domínguez insistiu en que a medida foi tomada polo goberno local baseándose nunha mentira, empregando a pandemia como excusa. Son modelos de ciudad donde la peatonalización, se ve que el peatón ha invadido esa calle, disfruta de esa calle, donde el comercio florece y donde el peatón le ha ganado al coche la batalla. Pero en este caso la calle sigue absolutamente cerrada. Por lo tanto, entendemos que esto no es modelo de ciudad. Modelo de ciudad es otra cosa. Esto es una cabezonería del señor Lores. A algo menos dun ano das eleccións municipais do 2023, o Popular está convencido das súas posibilidades de chegar á alcaldía de Pontevedra. Por iso pide ao actual executivo que non faga obras na avenida. Es verdad que el skatepark lleva año y medio solo con anuncios, pero le pido que no haga ninguna obra y que no haga ninguna inversión aquí, porque cualquier obra que haga, si el Partido Popular llega, y cada vez es más probable que llegue a ser a la alcaldía, vamos a revertir esa obra. Porque esta calle es una calle que es una arteria principal del tráfico y así tiene que ser. Domínguez apuntou tamén que o PP está a consolidar unha alternativa seria de goberno cun partido con xente nova e preparada, algo que contrapuxo a un Miguel Anxo Fernández Lores que, segundo el, está canso e sen relevo no BNG.